Que tal, saudos? Rescatados 6 mariñeiros á entrada da ría de Muros en Oia tras emborcar o pesqueiro no que traballaban. Todo apunta a unha vía de auga como causa do sinistro. Ampliamos de contado, xusto despois dos titulares. A gran obra de saneamento que está a executar a Xunta en Vilagarcía estará rematada en xullo. Esa é a previsión do goberno galego para a actuación que se está a cometer nos tanques de tormentas de Fexdega e da Praza de Abastos. Por diante queda aínda unha das actuacións máis complicadas na desembocadura do río do Con, onde perforarán o leito do río para conectar distintas canalizacións. As obras para soterrar o paso a nivel dos Praceres en Pontevedra poderían estar en marcha no prazo dun ano. Así o trasladaron representantes de Adif ao subdelegado do goberno. O proxecto conta cunha gran oposición veciñal, pero dende o ente ferroviario explican que é o único xeito de cumprir cunha sentenza do Tribunal Supremo que obriga a eliminar este paso a nivel. O BNG de Ribeira exixe medidas contundentes para frear a vaga de roubos que asola o municipio. Instan ao goberno a incrementar a presenza policial nas rúas para frear a escalada de delincuencia que preocupa a veciños e empresarios da vila. Ata o vindeiro 6 de abril está aberta a nova convocatoria de axudas líder que xestiona o GDR Salnés Ulla Umia. Poden optar a estes fondos proxectos que favorezan o desenvolvemento de zonas do rural, que fomenten o asentamento de poboación ou que xeren postos de traballo. E hoxe nas novas tamén lles falaremos dos actos da Semana Santa de Noia. A vila acollerá 8 procesións organizadas pola parroquia de San Martiño en colaboración coas 4 confrarías que hai no municipio. Na presentación da programación destacaron a importancia da Semana Santa noiesa, que transcende amplamente o carácter relixioso da festividade. Pois con todo isto comezamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Rescatados 6 mariñeiros á entrada da ría de Muros en Oia tras emborcar o pesqueiro no que traballaban. Trátase do Reixiño, con base en Muros. Foron outros pesqueiros que se atopaban na zona os que deron o aviso a salvamento marítimo ao redor das 8:30 da mañá deste martes. A Fernando quedou nun susto, somente nun susto. Unha sinal de emerxencia ao redor das 8:30 desta mañá foi o que alertou a salvamento marítimo. Un barco, o Reixiño, de 17 metros de eslora con base en Muros, con 6 tripulantes a bordo, afundíase á entrada da ría de Muros Noia. Todos os mariñeiros foron rescatados con vida por outro barco, o do Mar, que se atopaba nas inmediacións. Ata o lugar do suceso foi mobilizada tamén a Salvamar Régulos, que se encargou de trasladar os 6 mariñeiros a Porto, para posteriormente derivalos ao hospital. Todo apunta a unha vía de auga como causa máis probable do afundimento. Hasta ahora non sabemos, a verdade, non podemos dicir moitas cousas porque o que se baraja pois, foi unha vía de agua que non se pudo taponar. Hai vías de agua que son moi malas, que é imposible taponalas, e que nada, o momento é que o barco hundeuse moi pronto, e que, bueno, temos suerte é que había barco cerca e non houve vítimas, e iso por eso temos que estar contentos, non? Víamos en titulares, a gran obra de saneamento que está a executar a Xunta en Vilagarcía estará rematada en xullo. Esa é a previsión do goberno galego para a actuación que se está a cometer nos tanques de tormentas de Fexdega e da Praza de Abastos. Por diante queda aínda unha das actuacións máis complicadas na desembocadura do río do Con. Nesa zona van perforar o leito do río para conectar as distintas canalizacións que rematan nese punto. Estes traballos, dunha gran complexidade técnica, durarán 3 semanas agás dificultades técnicas inesperadas. A mellora do saneamento en Vilagarcía está a desenvolver en 2 puntos, no tanque de tormentas de Fexdega e no da Praza de Abastos. É un obrón, como se suele decir. Para estes 2 traballos invístense case 12 millóns de euros co obxectivo de minimizar os alivios ao río e de protexer a ría da Arousa. De nada vale facer grandes investimentos en outras obras hidráulicas se non se fan este tipo de infraestructuras que evitan, pois eso, que cando chega moita acumulación de agua,
todo deixe de funcionar ou funcione moi mal. Por lo tanto, isto require moito investimento para ter un sistema de depuración. As obras están executadas o 80%, polo que a previsión é que poidan estar rematadas este verán. Por diante queda aínda unha das actuacións máis complicadas na desembocadura do río do Con. Nesa zona van perforar o leito do río para conectar as distintas canalizacións que rematan nese punto. Estes traballos dunha gran complexidade técnica durarán 3 semanas agás dificultades técnicas inesperadas. Esta é unha obra das que son moi complexas, leva moitísima inversión. É certo que é difícil explicar en moitas ocasións aos cidadáns a simple vista, pois que hai obras que se aprecian máis, pero eu teño por experiencia contrastado que as obras soterradas, as obras que son tubaxes, as obras que son para evitar, neste caso, verquidos ao río, pois son máis difíciles de visualizar. Pero, ende logo, esta obra é moi importante para algo no que cada vez, afortunadamente, estamos máis sensibilizados. O presidente da Xunta destacou tamén o futuro investimento para a ampliación da depuradora Vilagarcía, que contará cun orzamento de máis de 31 millóns de euros. No ano 27 as obras xa teñen que empezar. Por tanto, esperouse moito tempo, un esforzo económico moi importante da Xunta e do Concello, como digo, pero bueno, xa chega a fase final de todo isto, que é empezar a construción no ano que ven. Rueda e Varela destacaron ademais a importancia da colaboración entre administracións para conseguir levar a bo porto grandes proxectos como estes. O presidente da Xunta puxo Vilagarcía como un exemplo nesta materia. E as obras para soterrar o paso a nivel dos Praceres en Pontevedra poderían estar en marcha no prazo dun ano. Así o trasladaron este martes representantes de Adif ao subdelegado do Goberno. O proxecto conta cunha gran oposición veciñal, pero dende o ente ferroviario explican que é o único xeito de cumprir cunha sentenza do Tribunal Supremo que obriga a eliminar este paso a nivel. Esta actuación bloquea tamén as obras para paliar os asolagamentos na Rúa do Santo. Nun encontro celebrado este martes, o Concello de Pontevedra pediu a Adif que estude concederlle un permiso temporal para levar adiante esa intervención antes do vindeiro inverno. Adif confirma que non hai outra opción, terá que realizar a obra para soterrar o paso a nivel dos Praceres. Foi o que trasladaron os seus representantes no encontro que esta mañá mantiveron Concello, o propio Adif, Augas de Galicia e a Axencia Galega de Infraestructuras. Lo primero que debo decir es que la Adif nos ha comunicado que no hay escapatoria posible a la sentencia, que obliga a la ejecución de la obra de 9,2 millones, que está ya adjudicada para evitar el cruce al mismo nivel de la vía con la Plaza de los Praceres. La sentencia deja bien claro que aquella obra, ejecutada por la Xunta de Galicia hace muchos años, fue ilegal y que, por lo tanto, eso hay que corregirlo. Así, a obra terá que executarse para dar cumprimento á sentenza do Tribunal Supremo do ano 2007, que obriga a suprimir os pasos a nivel. Os traballos foron adxudicados por Adif no ano 2023, pero a súa execución retrasouse polas modificacións que houbo que introducir por requirimentos de Augas de Galicia. Que Adif me ha comunicado que tiene intención de empezar las obras de soterramiento tan pronto como se apruebe el proyecto modificado, que al superar el 20% del importe tiene un proceso administrativo de aprobación que está en marcha, pero que es prolongado y que podría durar 10 meses. La solución no nos gusta a nadie, porque soterrar vías es imposible técnicamente, pero entiendo perfectamente que los actuales responsables de la Adif que han heredado este problema no tengan otra opción. Dixemos de allí que esa obra non se vai a facer, porque vai ter unha oposición frontal, desde logo do Concello, pero bueno, tamén veciñal, non? Porque é unha obra que vai deixar a zona moitísimo peor do que está. A parálise desta actuación mantén bloqueadas outras dúas intervencións na zona. Dunha banda as obras na antiga estrada de Marín, que estaba a desenvolver a Xunta. Da outra os traballos para rematar cos asolagamentos na Rúa do Santo. Debo decir que en Adif han asistido con cierta perplejidad al anuncio por parte del Concello de que iba a ejecutar la obra. Ellos mismos están tramitando un proyecto modificado muy importante para meter un cajón de 4 por 1 metros. Hemos acordado que los técnicos de Adif, Concello y Xunta se pongan a trabajar coordinadamente. La primera opción es que Adif ejecute ese gran cajón de 4 por 1 metros hasta el límite con la carretera PO 546. Y el Concello haga su parte, que es de la carretera hacia arriba por la Rúa do Santo. O Concello quere acelerar esta intervención e executala antes do vindeiro inverno. Por iso, pidendo a Adif unha autorización temporal para levar adiante a actuación provisional á espera da solución definitiva que chegaría coas obras de soterramento do paso a nivel. Que se propón? Pois que se dé unha autorización
transitoria, provisional ou como sexa, non? Ou como sexa, para que, se poida facer a obra que propón o Concello, agardando a se hai outra solución non máis adiante. Losada anunciou tamén que os responsables de Adif manterán un encontro coa Asociación de Veciños Estriceres para informalos da situación na que se atopa o proxecto de soterramento. A colaboración entre o Concello de Pontevedra e a Deputación permitirá renovar a iluminación pública no centro urbano da cidade. Este martes o alcalde e o presidente asinaron unha adenda de 720.000 euros ao convenio anual que manteñen ambas administracións. Aínda que tanto Miguel Anxo Fernández Lores como Luís López puxeron en valor o entendemento entre as dúas institucións, o rexedor volveu reclamar máis colaboración do ente provincial con Pontevedra. Pontevedra segue apostando por mudar a lezo o seu alumeado público. O Concello e Deputación asinaron hoxe unha modificación económica do seu convenio anual por valor de 720.000 euros que se destinarán a mudar a iluminación na zona norte do casco urbano. Hoxe, de novo, estamos para reforzar esa colaboración entre dúas administracións, Deputación, Concello, donde claramente estamos comprometidos ca eficiencia enerxética, ca sostenibilidade e co aforro. Agradecer a sinatura desta adenda para posibilitar unha obra que vai a prácticamente cerrar toda a zona urbana da cidade con luces de LED, que significa un aforro enerxético importante e tamén unha menor contaminación lumínica. Este convenio anual entre o Concello e a Deputación acada os 2,5 millóns de euros. Aínda que o alcalde agradeceu a colaboración, volveu reclamar maior peso de Pontevedra no reparto de fondos. Creo que o Concello de Pontevedra debería ter unha aportación, polo menos por enriba de a grande maioría dos concellos, acaso o Concello de Vigo, que ten 290.000 habitantes. Seguiremos insistindo nesta cuestión e iso tanto en convenios firmados como en apoio a eventos deportivos, que creemos que aí si hubo unha reducción grande. Pola súa banda, o presidente provincial destacou a colaboración institucional entre as dúas administracións. Asegurou que neste mandato estes acordos con Pontevedra mobilizaron 8,7 millóns de euros e cifrou en 30 millóns o investimento na cidade, contando coas actuacións impulsadas pola Deputación en infraestruturas da súa titularidade ou iniciativas propias. A pegada da Deputación vai moito máis alá, e aí é cando estamos a falar do investimento que estamos a realizar na cidade, que chegase aos 30 millóns de euros, por citar algunhas das actuacións de actualidade ou últimas que teñen que ver ca Estrada de Tomeza, que teñen que ver ca Bienal, co museo, coa cidade Príncipe Felipe. O alcalde aproveitou o encontro para plantexar a posibilidade de asinar unha nova adenda no futuro para o convenio do viario de Mollabao. Tamén solicitou a implicación da Deputación en actuacións de seguridade viaria en Santa María de Xeve ou nos accesos a Castrosenín. Outra das cuestións que trataron no encontro previo á asinatura o alcalde pontevedrés e o presidente da Deputación foi a futura xestión do Centro de Interpretación das Torres Arcebispais. Fernández Lores propuxo formalmente que sexa a área de turismo provincial a que asuma a súa xestión. Pola súa banda, Luís López asegurou que o seu goberno está disposto a falar sobre esta cuestión. E a nosa proposta é que turismo da Diputación, creemos que é o máis axeitado, porque ali onde está o turismo, poida facerse cargo de ensinar eso, porque é moito máis operativo que unha única administración, facilita os accesos, o personal, e sobre todo tendo en conta que o radon que existe en ese cita non posibilita que haxa personal ali, sexa funcionario ou non, que este 8 horas continuas ali permanentemente. Si se poden facer visitas de duracións curtas e eu creo que ademais que tamén hai un problema no Palacete dos Mendozas de accesibilidade, nós estamos abertos a negociar a incorporación do cita a... Reafírmome no que manifestou o vicepresidente onte, o que eu dixen o venres, e agora neste encontro previo que tivemos, que profundizamos un pouco máis na situación, e nós sabedes que a nosa máxima é escoitar, non nos pechamos en ningún ofrecemento, non nos pechamos en ningún proxecto que poida ser de interese para a cidade, neste caso plantexado polo Concello de Pontevedra.
Marchamos agora cara ao Barbanza. O BNG de Ribeira exixe medidas contundentes para frear a vaga de roubos que asola o municipio. Instan ao goberno a incrementar a presenza policial nas rúas para frear a escalada de delincuencia que preocupa a veciños e empresarios da vila. A inseguridade derivada dos últimos e cada vez máis frecuentes episodios delictivos en Ribeira converteuse xa nun clamor popular. O BNG vende facerse eco tamén das demandas dos veciños, exixindo ao goberno a adopción de medidas reais para frear a vaga de roubos. Levamos meses nos que se producen semana tras semana actos vandálicos, roubos e danos en garaxes, negocios e tamén en vivendas habitadas do noso municipio. Son xa varios meses nos que semana tras semana, día tras día, vemos como hai centos de persoas damnificadas polos danos que están sufrindo nos seus vehículos, en negocios privados ou incluso en vivendas habitadas en varios lugares da parroquia de Ribeira e das súas parroquias. Dende o BNG xa advertíamos no pasado mes de febreiro que había que tomar cartas no asunto e incluso nos poñíamos a disposición do Goberno Municipal para coordinar e establecer medidas adicionais de seguridade que permitiran atallar unha situación que sabemos que é problemática. Porén, dende aquela non vimos ningún tipo de avance e os roubos síguense sucedendo semana tras semana sin que vexamos que hai unha planificación para poderlle facer fronte. Os nacionalistas solicitan información sobre os reforzos policiais, no caso de que os haxa, e as actuacións coordinadas entre as distintas forzas e corpos de seguridade. Lembran que durante a súa etapa a fronte do Goberno Municipal incrementaron os seus efectivos e medios da Policía Local. En ese sentido, dende o BNG propoñemos que haxa un maior aumento de patrullas, tanto en horario nocturno como en diurno, a pé polas rúas comerciais do noso municipio, que volvamos a ter ese policía de barrio, que o coñezamos, que podamos falar con el todos os días, pero tamén medidas adicionais como, por exemplo, o reforzo policial e o incremento da plantilla de axentes da Policía Local. Quero tamén facer constancia dende o noso goberno pois conseguimos completar o cadro de axentes da Policía Local, tendo un número máximo de 27 axentes da Policía Local, máis 12 auxiliares que reforzan ese corpo que está facendo un traballo incansable para loitar contra os roubos, pero que necesitamos establecer medidas adicionais que permitan paliar a situación. Ademais do incremento das patrullas a pé e os reforzos policiais en horario nocturno, entre as medidas propostas polo BNG destacan programas e accións encamiñados a reducir o consumo de drogas e previr condutas aditivas, posto que están detrás do incremento da criminalidade. E a volta da publicidade, entre outros asuntos, coñecemos os detalles da programación da Semana Santa en Noia. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. O Concello de Ribeira segue avanzando no seu plan de sostibilidade turística en destino coa adxudicación da creación dun miradoiro e punto de interpretación da paisaxe en Punta do Castro, na parroquia de Castiñeira. Trátase dunha actuación máis das xa realizadas encamiñada a enxalzar aqueles espazos do municipio con interese cultural, patrimonial e paisaxístico situados no litoral. O deseño previsto propón revitalizar a antiga fábrica de salgadura e consolidar a edificación existente, ademais de colocar unha serie de estructuras de balancín que se erixan como un miradoiro, reforzando o vínculo do edificio co mar. A obra, que será financiada con fondos Next Generation no marco do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia do Goberno Central, foi adxudicada por un importe de preto dos 137.000 euros. O prazo de execución dos traballos vai ser de 3 meses. Santiago Freire é o novo director territorial da Consellería de Educación. O voceiro do Grupo Popular e exalcalde de Noia asume o cargo en sustitución de Indalecio Cabana, que se xubilou tras máis de 15 anos á fronte da Delegación Provincial da Coruña. O Diario Oficial de Galicia publica este martes o nomeamento de Freire, que conta cunha dilatada traxectoria política no eido municipal. Foi alcalde de Noia ata o pasado verán, cando se presentou unha moción de censura que propiciou un cambio de goberno. Anteriormente xa asumira a alcaldía do veciño Concello de Lousame.
Ata o vindeiro 6 de abril está aberta a nova convocatoria de axudas líder que xestiona o GDR Salnés Ulla Umia. Poden optar a estes fondos proxectos que favorezan o desenvolvemento de zonas rurais, que fomenten o asentamento de poboación ou xeren postos de traballo. Destes fondos podense beneficiar empresas e autónomos, pero tamén asociacións, comunidades de montes e os propios concellos. A gran novidade desta edición é que a convocatoria pasou de 2 a 3 anualidades. O programa líder, que busca favorecer o desenvolvemento de zonas rurais, ten aberta unha nova convocatoria. Estes fondos que xestiona o GDR Salnés Ulla Umia poderánse solicitar ata o 6 de abril. Tenemos abierta la convocatoria 26-28. Son 3 años, que es la gran novedad de esta convocatoria. Normalmente funcionan con 2 anualidades solamente. Es importante resaltar esto de los 3 años porque los proyectos grandes van a tener más capacidad, más tiempo de ejecución a lo largo de estos 3 años. Esta convocatoria está aberta para empresas de calquera tamaño, autónomos e tamén asociacións, comunidades de montes ou concellos. O abeiro destas axudas pódense impulsar proxectos de distinto tipo que favorezan o asentamento poboacional en zonas do rural ou a creación e mantemento de novos postos de traballo. Es un programa que es una iniciativa europea y el objetivo es ese básico, asentar la población, que la gente viva, trabaje y tenga una calidad de vida tanto igual como o mejor incluso que en ciudad. Dende o GDR distinguen entre iniciativas productivas e non productivas. As primeiras son aquelas que implican unha actividade económica dentro do ámbito de actuación do Grupo de Desenvolvemento Rural. Cualquier persona que tenga su negocio asentado o lo vaya a asentar en esta zona puede acceder a nosotros. Si fuese en otro territorio, pueden ir a otro GDR, el funcionamiento va a ser muy similar. Dentro dos non productivos inclúense as partidas para asociacións e comunidades de montes. Al contrario de los proyectos productivos, tienen que generar una actividad o un servicio para el interés general de la población. Tamén as iniciativas impulsadas polos propios concellos. Si es necesario mejorar un servicio de tipo social o si es mejor o ellos prefieren o ven que es necesario la creación de una zona deportiva o una mejora de una zona deportiva, algo que sea siempre de interés general. Nesta convocatoria 2026-2028 o GDR vai xestionar 1 millón de euros. No tenemos un presupuesto infinito, tenemos 1 millón de euros, que ya es una cantidad también importante, pero los proyectos se van a puntuar. Entonces, los que mayor puntuación tengan, más posibilidades van a tener de llevar subvención. As actividades productivas poden recibir un máximo de 100.000 euros de axuda e as non productivas 30.000. Pero los porcentajes van a variar de los productivos hasta un 50 y los no productivos hasta un 90. Son condiciones muy interesantes, pensamos nosotros como Grupo de Desarrollo Rural. Toda a información está disponible na página web do Grupo de Desenvolvemento Rural gdrsalnesullaumia.com. E a Deputación de Pontevedra habilita unha liña de axudas para a protección do medio natural e forestal. Dotada con 120.000 euros, ten como obxectivo promover actuacións relacionadas coa mellora de hábitats con rozas, sementeiras ou podas, a adaptación das especies ao medio, por exemplo, a través da instalación de biótopos para a compra de material como sementes ou tamén afrontar o mantemento dos terreos cinexéticamente ordenados. A axuda máxima que poderá obter cada beneficiario é de 3.000 euros, sen exceder en ningún caso o 80% do orzamento. Está dirixida ás sociedades de caza e asociacións de cazadores da provincia. Desde hoxe, podedes solicitar a primeira liña de axudas para sociedades de caza. Foi publicada no Boletín Oficial da provincia, tedes 20 días hábiles para solicitalo, remata o plazo o 17 de abril, poñemos a vosa disposición 120.000 euros, un máximo de ata 3.000 euros podedes percibir, e donde vamos a financiar todo tipo de actuacións que impliquen melloras no medio. Noia presentou o programa e o seu cartel da Semana Santa. Serán un total de 8 procesións organizadas pola parroquia de San Martiño en colaboración coas 4 confrarías que hai no concello. A parroquia de San Martiño presentou a programación deseñada para esta Semana Santa. Como ven acontecendo nos últimos anos, sairán un total de 8 procesións, organizadas polas confrarías das Dores, dos Nazarenos, a Terceira Orde Franciscana Segrar e a do Resucitado. Comeza a Semana Santa de Noia
coa procesión do Viernes de Dolores, o 28 de marzo, acompañados pola banda de música municipal que nos acompañarán nas distintas procesións. O Domingo de Ramos tendremos dúas procesións, pola mañán a bendición dos Ramos en Tapal e procesión da Borriquita, pola tarde a que sale de San Francisco, a do Eceomo, cara a San Martín, donde teremos o pregón, que este ano corre a cargo de doña Rosa Quintana Carballo, exconselleira do Mar e diputada no Congreso. Miércoles Santo, a procesión do Cristo da Misericordia, Xoves Santo, a procesión das Carracas, Viernes Santo, dúas procesións, pola mañán o Santo Encontro no Curro, donde predica o franciscano don Joaquín Pulleiro Oro, e pola tarde a celebración da Pasión, Desenclavo e o Santo Enterro. E Domingo de Pascua, a procesión máis recente, que sale de San Bernardo, a imaxen de Xesús resucitado, que se vai encontrando en cada boca calle, coa Santísima Virxen, con San Xoán e con María Madalena. E ao chegar a San Martín temos a Misa de Pascua. Na presentación da programación tamén tomou parte o alcalde Francisco Pérez, quen destacou a importancia da Semana Santa nollesa, que trascende amplamente o carácter religioso da festividade. Isto ten un componente social, incluso me atrevería a decir económico, non? A posibilidade de ter unha Semana Santa da calidade da que vimos desfrutando en Noia nos últimos anos, fai pensar que isto pode ser un elemento fundamental dentro do que é todo o panorama que ofrece o Concello de Noia. Eu creo que a Semana Santa de Noia está nestes momentos nun nivel creo que moi elevado e creo que é un momento de pensar seriamente en dar ao mellor algún paso máis respecto de que polo menos que sea coñecida no que é a nosa comunidade autónoma como poden ser outros sitios de Semana Santa de referencia. Aproveitouse o acto tamén para facer entrega do cheque á gañadora do concurso de cartéis da Semana Santa, que chega este ano á súa 8ª edición. A gañadora, un ano máis, foi Uxía Gandarela, unha fotografía súa que representa o desencravo do Venres Santo e a imaxe do cartel. Neste caso, a fotografía que representa é o desenclavo, vale? Que é o Cristo que se utiliza aquí para facer o desenclavo, que é o Venres Santo. E, bueno, simplemente é unha foto que penso que retransmite moi ben o que é a Semana Santa, centrándose principalmente na imaxe do Cristo crucificado. Intentei modificalo un pouquiño para que lle dera un toque solemne á imaxe. O Concello de Ribeira oferta 40 prazas para favorecer a conciliación durante a Semana Santa. O Concilia Primavera vai dirixido a nenos e nenas de 3 a 12 anos que disporán dunha alternativa de lecer nas datas non lectivas. A matrícula é de balde. Xa está aberto o prazo de inscripción para o Ribeira Concilia Primavera, que o Concello desenvolverá durante os días non lectivos da Semana Santa. Terá lugar no Conservatorio Municipal en horario de 8 da mañá a 4 da tarde. Y este mes se va a desarrollar pues, en los días 30, 31 de marzo y, como saben ustedes, a continuación 1, 6 de abril de Semana Santa. Con el objetivo, lógicamente, de facilitar, como en otras ocasiones, la conciliación de la vida familiar de nuestro día a día. Ademais de ofrecer unha alternativa de conciliación ás familias, durante o Obradoiro desenvolveránse actividades formativas para promover a educación en valores dun xeito lúdico. A actividade está dirixida a nenos de 3 a 12 anos. A matrícula é gratuita e hai posibilidade de solicitar servizo de madruga e comedor. Os interesados dispoñen de prazo ata o 26 de marzo para reservar a súa praza. E xa temos data para o xantar da terceira idade de Boiro. Finalmente será o venres 10 de abril e celebrarase como é habitual todos os anos no pabillón municipal de Barraña. As inscricións para poder asistir realizaránse de xeito presencial nas oficinas do Concello do 25 ao 27 de marzo. Haberá dispoñibles un total de 500 prazas que serán entregadas por orde de solicitude. No momento da inscrición, os solicitantes deberán acudir provistos do seu DNI e de ser o caso o documento acreditativo da condición de persoa xubilada. O prezo do xantar será de 25 euros e incluirá ademais música e baile. E o Club Natural Sport, en colaboración con diversas entidades de Ribeira, organiza unha andaina solidaria a favor de dúas protectoras de animais. Desenvolverase o 29 de marzo na contorna de Teira, en Corrubedo, e ademais da modalidade a pé, haberá unha proba canina e outra a cabalo.
Solidariedade e Deporte van da man na andaina organizada polo Club Natural Sport e o Concello de Ribeira en colaboración con moitas asociacións do municipio, que se celebrará o domingo 29 en Corrubedo. O percorrido circular de aproximadamente 10 km é principalmente chan, polo que non entraña demasiada dificultade. Aínda así hai distancias máis curtas para quen desexe rematar antes a proba, que finalizará cunha paella solidaria. Queremos recordar que non só vai ser un acto solidario con esta andaina, senón tamén temos que valorar o noso medio ambiente, paisaxe, solidarizarnos con todo este medio natural. E con este recorrido que faremos por Corrubedo, unha circular de uns 8 ou 10 km, valoraremos e respetaremos con nosos valores todo este entorno que temos tan maravilloso. Un terreno bastante chan, a non ser aquí ao principio que se bordea o Monte Facho, e isto nos permite que, situándonos aquí en Teira, pois poden vir xente que non está acostumbrada a andar, porque no kilómetro 2,5 estamos a menos de 500 metros de aquí de Teira, co cal se podría facer solo 3 kilómetros. Un pouquiño máis adiante, no kilómetro 3,5, temos outro novo ramal que nos achegaría a Teira, que sería facer unha ruta de 4 kilómetros, e a partir de aí, sí, xa nos dirixiríamos hasta o faro de Corrubedo e continuaríamos por o ahora xa bastante transitado camiño da orixen. A primeira en saír será a ruta ecuestre, seguida da proba canina e posteriormente a andaina, cun intervalo de 15 minutos entre cada unha. A etapa esta constará de unha ruta ecuestre, primeira ruta ecuestre desde Teira, ruta canina e unha ruta de unha andaina, na cal saliremos en diferentes horarios para non molestarnos ou interrumpirnos os cabalos, cos cans e coa xente que vai a pé. O prezo da inscripción, que xa se pode realizar a través da web de Gaditiming, é de 5 euros. Todos os fondos recadados irán destinados a 2 asociacións animalistas do municipio. Todo o que se recade vai a estar destinado para as 2 asociacións, tanto Callejeros Barbanza, que se dedica ao cuidado dos gatos urbanos, como Safe and Angel, que leva a perrera municipal, que sí que realmente é unha causa loable e resaltable, porque sí necesitan medios, sí necesitan alimentos, e sí queremos colaborar desde todo este mare magnum de asociacións para poder botarlles un cabo. Polo momento xa hai máis de 60 participantes inscritos nas 3 modalidades. E así rematamos, pero continuamos en canalriasbaixas.com e tamén as nosas redes sociais. De contado o programa de entrevistas Falemos. Graciñas como sempre por estaren aí. Adeus.